A aparición da maquinaria agrícola foi un dos grandes fitos da historia. A revolución industrial supuxo un antes e un despois na vida dos gandeiros e nos métodos de cultivo tradicionais. Atrás quedaban os carros que empregaban os nosos antepasados e se substituíron polos primeiros tractores, marcando unha época única en Galicia. O campo forma parte do noso pasado e, de seguro, formará parte do noso futuro. Por ese motivo, é preciso que sexa xustamente valorado, que os seus traballadores obteñan o recoñecemento merecido e que as súas actividades as poidan realizar con dignidade. Ese é o principal obxectivo da Asociación de Amigos da Maquinaria Agrícola de Galicia, AGAMAC. Un grupo de enamorados do rural que loitan desde o pasado polo futuro non soamente polo campo galego, senón tamén pola súa economía e a súa sostibilidade. Con sacrificio e moito corazón, manteñen un importante patrimonio industrial e cultural representado pola maquinaria agraria e a través das súas actividades intentan dignificar o campo galego. Os tractores parece que nos sacan así algo de dentro de nós, os que temos do rural, sobre todo a xente que o deixou, non? Ven un tractor de 50 anos e dicen, un comese andaba cando era pequeniño ou tal. Recordo tamén de antes de haber os tractores, que eran os bois e as vacas, e a xente lles tiña tamén ese tipo de cariño, non? Entón, aproveitando ese empuxe que ten a maquinaria agrícola clásica, pois queremos potenciar esta serie de actividades. AGAMAC xurdiu no encontro reiterado de apaixonados do rural en Valverde del Majano, Segovia. Alí deronse conta de que era necesario asociarse. Desde ese momento, o 2006, AGAMAC creceu considerablemente. A asociación está moi forte, hai máis de 100 socios de todo Galicia, temos delegacións provinciais, evolucionouse moito nese campo, e hai xente moi competente. Toda é competente, pero hai xente moi competente que é capaz de tirar do asunto, non? De fomentar a autoestima do traballador do rural a través da recuperación deste patrimonio histórico que son as máquinas que dun xeito ou doutro reduciron a fame no mundo. Desde entón, AGAMAC promove iniciativas e facilita información a quen necesite restaurar unha máquina de xeito adecuado, algo que pon a base para outro dos seus grandes proxectos. Un dos obxectivos principales que tiñamos para o territorio galego era a creación dun museo da mecanización agraria público. Ademais de apoiado, ou ademais de, neste tipo de coleccións, como pode ser esta que está presente nunha explotación gandeira, que servira de satélite á principal. De feito, mantivemos xa varias reunións cos representantes locais do Concello de Lugo, coa idea de ubicalo na capital, e non por casualidade, estamos nunha provincia na que hai un campus agrario moi forte, moi desenvolvido, con unha xente moi preparada para desenvolver este noso territorio. Estamos no lugar de España onde hai máis tractores por habitante, onde hai máis vacas por habitante, o sea que non estamos falando de... son datos reais, máis ou menos relevantes, pero que están aí, non? Xa hai deseñado un proxecto museístico moi completo, no que se estructuraría unha rede museística galega integrada por un museo principal da automoción histórica na Coruña, que xa ten un proxecto, está en fases de desenvolvemento, promovido pola Fundación Jorge Jove, que sería un museo da automoción histórica máis grande do mundo. Despois, outro da automoción histórica clásica en Vigo, e o da automoción histórica do rural e da mecanización agraria en Lugo. Entón, ese arco de museos pretenderíase que tivese un gran impacto a nivel mundial e que atraera a xente de todo o mundo. E non só a ver os nosos museos, senón a ver todo o que rodea. E no caso do rural está moi claro que se debería apoiar en pequenas exposicións satélites como estas para que, de alguna forma, internacionalizar a nosa capacidade productiva.
eso que hai por detrás, esa cuberta que hai por detrás é un antigo establo, o primeiro que houve nesta parroquia, estaba, bueno, pues, en ladrillo, bueno, incluso con un impacto feístico considerable. Eu o primeiro que pensei como enxeñeiro, como amante do rural, dixen, bueno, isto hai que empezar a darlle forma un pouco máis chamativa e acorde coa tipoloxía da zona, e construímos uns pendellos tipo feira para albergar este tipo de máquinas. Naquel momento era suficiente, agora xa é insuficiente, e pola parte de atrás pois estamos desenvolvendo a segunda fase desta colección, e despois xa empezaremos, digamos, que a explotalo, entre comiñas, de algún xeito ou doutro. Pola parte de atrás, por aquí temos a liña de tractores, pola parte dianteira, pola parte de atrás, pois pretendemos ter unha liña completa de forraxe. Todo o que é a historia da sega e do tratamento do forraxe aquí no noso territorio, aproveitando unhas antigas instalacións de silo, tipo trincheira, que agora xa están en desuso. Cada unha destas máquinas conta unha historia diferente e conserva tamén unha profunda pegada do que significaron no seu tempo.